disco tamén, e citando tamén o disco de Batallano, non? Como que referí antes, é un flamenco valorada. Eu, gustame bastante un cantante punk a súa maneira, que se chama Tom Waits, non? Cal é o proxecto musical Tom Waits? Tom Waits o que fai é basicamente cantar como a xente a que máis lle gusta cantar do mundo, que son os borrachos. Si, é unha vez, para que un Santiago, dúas taranas, non adoito moito andando taranas, sempre hai unha na que cantamos, non? Que o Sande, ali hai un encontro brutal entre votantes do PP e esquerdistas radicais, non? Do barrio San Pedro. Entón, acórdome unha vez concretamente que eu estaba, teñen unha guitarra ali, eu estaba coa guitarra intentando tocar, non sei, cantas rancheras que sabían eles que lle gustaban, non? E non daba feito. Entón, era a desesperación cantadora que dixo un deles, que despois discutín unha vez no outro bar distinto, marchei tocando, bueno, cantando as barricadas, non? entre improperios. Pero naquela, decía ben, canta, joder, que estou borracho, joder! Decía, era o seu argumento. Entón, vou brindar a eses meus compañeros. Facendo como alguén que a vergüenza de ocurrirse en Galicia, o mesmo proxecto musical de Tom Waits. Cantarmos nós como cantan os borrachos deste país. Si a vernos, marica, nantrón ti viñeras. A festa do seixo na beira do mar. Ti riras, marica, nunca te riches. Debaixo dos pinos do verde, pira. Porta debaixo dos pinos do verde, pira. A sombra dos pinos, marica, que cousas. Que estos has pasado. Que rir toleirón. Relouca de arriba, relouca de baixo, riamos, viñamos, viñamos, e o bombo, pom, pom. E amor, viñamos, e o bombo, pom, pom, pom. Porque o borracho moi pouco entusiasta. As cosas, as brandas, as loitas, a ler. Os berros, os brincos, os contos, sin fel. Todiños, pereques, borrachos, todiños. E a Nosa Señora. Detrás do tonel. E a Nosa Señora, detrás do tonel. Este era un escrache alcohólico, non? Coitada, que festa brandida perdeche. Cantaras de veras, dormiras e así. Nun feixe mirada rolar xuntamente. Mosiños e medios daqui para ali. Coa vista turbada, cos ollos dormentes, sorrindo, comendo, pifando, entro máis. Que apertos, que ollanas, que chuscas tocaban. As nenas de xenio cos mozos de cais. Debaixo dos ricos paraujas de seda que abertos formaban tamaño rodel. Todiños chispados, que cousas dicían. A Nosa Señora, detrás do túnel. E a Nosa Señora, detrás do túnel. Aquí estaba a doña de casa. Mas ela de corte tan grande a soberba. Tan fina de oído, tan curta de mans. Xordiña quedara falando por sete. Compróbese ricos con porcos e gas. Compróbese ricos con porcos e gas. Meu amo, folado de tanta largeza, que nela costume na dona tal ver. Tamén niña xoia, saltando de burra. Pim, pam, río, río, botouse por ele. A dona sorría co ollo entreaberto. Comendo castaña, se viño con mar. Que festa, marica. Tudillos peleques. E a Nosa Señora detrás do mundo. E a Nosa Señora.